idea foi dar un proxecto novo no liceo de facer algo que non se fixo nunca, que foi fotografía. Esperemos que, bueno, que haya gustado o proxecto e a ver se podemos volvelo a facer. A dinámica do curso, dividimos o curso en dous niveles, nivel medio e nivel alto, para poder traballar con eles. No nivel medio o que fixemos foi máis teoría de fotografía, como se chama a cámara e tal, salimos uns cuantos días a facer fotos. O segundo grupo, que eran os de nivel alto, tiñan a opción de facer un traballo novo ou coller un traballo que tiñen e volvelo a retocar, non? Porque a maioría deles non habían retocado nunca fotos e nunca habían traballado con programas de edición. Quedei gratamente sorprendido, sobre todo os de nivel baixo, que fixeron un traballo moi bo. É dicir, hai que contar que había xente que nunca había collido unha cámara réflex. E hai traballos moi potentes. Dos de nivel alto xa sabía que iban a darme moito xogo. O que quixemos foi que cada un buscara unha idea de algo, é dicir, eu vou facer fotos de flores, pois veña, eu vou facer fotos de esto. Pues a mí el curso me gustó mucho, porque yo siempre tuve la inquietud del tema del retoque digital, lo que pasa que como autodidacta me parecía bastante complicado. Sin embargo, si aparece un individuo, un profesor, que te dice un programa fácil, ya no el Photoshop, sino el Lightroom, que es un programa muy adaptado a la gente que está empezando con el tema del retoque digital, me pareció estupendo. El horario a mí también me vino genial. El tipo controla un montón y además le gusta mucho, que eso está muy bien. Yo quedé súper contento. O curso foron uns 3 meses donde foi ten unha parte teórica moi amplia, quizás para min un poquinho amplia, e unha parte práctica de campo. O campo tiña que ser moito máis intenso, porque aí é donde verdadeiramente aprendemos a manexar os equipos. Gustoume, a por bastán son os traballos que fixemos todos os compañeiros aquí, e pouco máis teño que dicir. Satisfacción completa. Me voy a enganchar otra vez, porque tengo oportunidad, tengo más tiempo libre para hacer fotografía y espero continuar. Lightroom para mí ha sido un acontecimiento, me sorprendió porque no creí que fuera tan creativo para la persona, porque yo venía de disfrutar en el laboratorio, más que haciendo fotografía. Moitas gracias aos que participastedes. Espero que vos resultara proveitoso. Desde logo os traballos pois quedaron moi chulos, moi bonitos e incluso a ver se ahora collemos, porque Víctor nos pasou o PDF, a ver se facemos un pequeno catálogo, polo menos para que teñades de recordo. E nada máis. Gracias, espero que se volva a facer outro obradoiro en fotografía. Non sei se participaredes vos, porque ahora xa sabedes un montón de cousas, non? Non sei. Pero bueno. E nada, non sei se Víctor quere decir algo. Sí, tres cousiñas. Bueno, gracias a todos, un nivelón. A los alumnos un nivelón. Tanto los del nivel medio como el nivel alto, un nivelón en la exposición. Es una pena que no participaron el nivel bajo. Ah, venga ya. Es una pena que no pudieran participar todos los alumnos, porque aquí hay representados 14 alumnos, si no me equivoco, no, 13 alumnos, y faltan otros 10 o así que por varias causas no pudieron mandar fotos. La idea principal era que cada uno trajera una idea y que la desarrollara. Y bueno, y entre todos los alumnos de los dos grupos escogimos las fotos, las 5 mejores fotos de cada uno. Claro que el autor tuvo más peso en la votación de sus obras, pero bueno, entre todos escogimos las fotos de todos, ¿vale? Para que, bueno, intentar buscar un consenso, porque siempre pasa lo mismo, tus hijos son los más guapos, son los más... ¡Consejo! Por favor, si no... Tus Los hijos siempre son los más guapos y los más buenos, se ve. Y entonces es preferible que los de fuera nos digan cómo son. Vale, y pasa lo mismo a los fotógrafos. Vale, siempre tenemos las mejores fotos, todas son maravillosas, es preferible que alguien de fuera nos ilustre cuáles son las mejores o cuáles no. Nada más.